Nun ton de precampaña electoral, Gonzalo Durán deu de novo o paso. Hoxe anunciou que vai volvérselo candidato do PP á alcaldía de Vilanova, un cargo que ocupa dende o ano 95. Di que non só aspira a revalidar a súa maioría absoluta, senón que a incrementala. Tenemos datos de que no vamos a revalidar, sino que vamos a mejorar. Tenemos datos de que nos los hemos currado y tenemos datos de que yo creo que en esta, sabéis que estamos 10-5-1-1, que desta quitamos el 11. De cara ao mandato do 2023, di que a súa prioridade é que os veciños gañen calidade de vida. Apunta que as propostas que vai levar no seu programa irán na liña do traballo feito nos últimos anos. Siguiendo con los proyectos y con la planificación que tenemos planificación desde hace años y para años, ¿no? O sea, tenemos muy claro lo que hay que hacer y a medida que se pueden ir haciendo, porque las inversiones no se pueden hacer todas en un año, vamos completando lo que es las obras que queremos. No acto, Durán estivo arroupado pola cúpula provincial e comarcal do partido. O presidente provincial non ten dúbidas de que o Popular acadará o ano que ven a súa 8ª maioría absoluta. Luís López di que é un orgullo pro PP contar co alcalde nas súas filas. Son das persoas das que nos sentimos orgullosas de ter no Partido Popular, por moitas cousas, non? Porque el defende sen desmaio o que é o proxecto do Partido Popular e logo tamén porque se desvive como a ninguén para velar polos intereses e por conseguir cousas pos veciños de Vilanova. O rexedor deixa para marzo a confección da lista coa que concorrerá ás eleccións, aínda que xa adianta que haberá algunha baixa por cuestións de idade. Sobre o que non se quere pronunciar é sobre a posible candidatura que encabezaría o seu irmán José Juan, noutrora compañeiro de partido de goberno. Cuando haya candidatos de todos los partidos y se cierren las listas y sean oficiales, hablaré de política, pero de temas de familia no hablo en público. Es una norma que tengo y por respeto a toda mi familia, mis hijos, mis sobrinos y a todo el mundo, yo no hablo en público de temas de familia. Sobre a súa veteranía, Durán contrapón o seu caso o do alcalde do Concello de Vigo. Recoñece que leva máis tempo no cargo que Abel Caballero, pero indica que se trata dunha cuestión de idade que, a diferenza do socialista, el non está nin en idade de xubilarse.